4 minutos. Bueno, teño o tempo, parece que todo sí. O tempo suficiente para pa esos minutinhos que hice churras sempre do empratado, que lles quede ben. A vosa, palabra baloca. Pa nada. Nah, pa nada. Non sabedes o que é unha baloca? Nunca oí. Nunca? É como lle chamamos as patacas na nosa zona. Baloca. Balocas. Aí van como locas. Tamén. Pero é un tipo de pataca ou...? Non. Non ten nada de característico. Non ten nada característico. Ten o característico que está boa porque nós vivimos cerca de Coristanco, desa zona, pataca que é unha pataca boa. Con todos os respetos a de Limia, pero... Mira, de Mónica empeza a empratar xa. E así, con tempo, vai mirando que lle fai falta. 3 minutos, rapaces. Oído? Oído. Ti con que vas, Xurxo, co pan? Non me poñas nervioso. Non me poñas nervioso. Ah... Quedan solo 3 minutos, estou super nervioso. E como solo teño patacas e pota encima... Raquel, estás empratando? Estou. Ou estás desbrozando? Estou. Eu que sei. Me puse rayado. Quedamos 2 minutos. Mónica, Raquel, Xurxo, 2 minutos. Mónica, já vas ao traballo fino, xa... Estás espolvoreando e... O prexel. Sí, un pouquinho de... De prexel e de... Bacon crujiente e prexel. Muy ben. Estou bastante tranquila, entón levo ben o tempo, do tempo. O bacon ten salvado vidas en Santa Comba a 7 da mañán. Eso é o gran reconstituinte, é un dos avances da... Despois do teléfono móvil está o bacon. Quedaba Xurxo por empezar a empratar e está empratando xa. Total, que van a terminar os 3 divinamente. Últimos 60 segundos. Parece que non hai problema. Raquel, que tal? Acaba osta. Xa non... Acaba osta. Xa estás pa outra. Xa tú pa outra, sí. Pa mañá. Pa mañá. Pa mañá. Revisade ben o empratado, eh? 30 segundos. Pataca é importante, porque é o protagonista, pero o pan, cuidado, o pan... En Galicia, pataca é pan. Pataca é pan. É viño. É viño. Que non falte. Raquel, non sei se acabou ou se deu por vencida. 5 segundos. E Raquel con mala cara. 3, 2, 1, tempo. Moi ben, rapaz, Raquel parece que acaba de acabar a maratón de Nova York. Bueno, repató o tempo, estou contenta, non me cortei, levo os dedos todos para casa, non queimei nada, o sea que agora xa que sea o que o xurado decida. Como te sentiches? Millor do que pensaba, pero bueno, máis tempo necesitaba. Sí? Foi en 5 minutos, o sea, foi botado ali no plato un pouco, o pan, lle puden dar unha forma. Bueno, o resultado foi, eu penso que, consecuencia do tempo, da falta de tempo neste caso. Xurxo, que nos contabas? Como te sentiches? Pois viñe super tranquilo e ao final agobiéime e puxeme super nervioso. Pois a verdad é que non quedei moi contento co plato que fixen. Gustaríame que quedara mellor, pero, bueno, ao final liéime máis no sofrito e non quedou o que quería. Mónica, ti, dos tres foches un pouco a máis relaxada, pero ainda así a que acabou antes. Como se xestiona iso? Quedei satisfeita co plato. O único inconveniente que lle vexo é que o forno non calculei ben o do calor e estaba bastante quente. Entón, en vez de quedar máis xugoxiño, pois quedou un pouco máis seco. Pero, bueno, salvando eso... Está bastante conseguido o que quería. Bueno, pois nada, a ver que din agora os nosos especialistas, que son os que saben, e moita sorte aos tres. Recordade que na máis que pode pasar un, ese que pase, ou esa que pase, ten que acabar con Jorge, co candidato de barato. Sorte aos tres, e que fale o noso xurado. Tócanos, churra. Vamos alá. Vamos alá. Churra, non sei xa dura, eh? Non, eu son boísima, xa o sabes. Que tal, Mónica? Contenta co resultado? Sí, pouco tempo que hai. Non calculei ben o do calor e estaba bastante quente. Entón, en vez de quedar máis xugoxiño, pois quedou un pouco máis seco. Pero bueno, salvando eso, está bastante conseguido o que quería. Teño que decir que o emplatado está precioso. Gústame moito. Nada, hai que probarlo. Eso, efectivamente. Que tamén é o máis importante, quizá. É o máis importante.
A mayonesa está fantástica. Gracias. Mira que levamos aquí una temporada de mayonesas. Aleluya. Por fin una mayonesa ben feita. Muy rico, muy bien emplatado, como che decía Churra, quedó muy bien. Todos los ingredientes muy bien integrados, a pataca como ingrediente principal. Todo conjunto muy bon. Sí que es verdad que a pataca quedó hecho un poquillo sosa, simplemente de falta de sal, y quedó hecho un poco seca. O sentido de botar ya carbonara es que el conjunto quedara cremoso. Muy bueno. Vamos contigo, Xurxo. Adiante. Siempre se toca hablar de un emplatado, ahora voy a decir Churra. un guiseño tradicional, muy bien donde emplataches. Es una magua que botar la mayonesa así un poquillo por arriba das torradas, casi de cualquier manera, ¿no? Tiempo. No vale poner a falta de tiempo como excusa para todo. Tache ben boa. Buenísima. Esta mayonesa también es de las boas que pasaron por el programa, ¿eh? Boa sinal, que Churra dicho. Las tostas están muy boas, crocantes y tenras a vez. Es muy importante la pataca. No sé qué opinas, Churra, un platillo así tradicional, a pataca debería tener más sabor. ¿O qué a pataca? Debería coger más o sabor de... Más o sabor de chourizo, do sofrito, do pimentón, como un poquillo lavada, pataca. Pareceme que falta, efectivamente, que estuviese todo un poquillo más integradiño, como esos guisos caseiros que feían los anais, que dices, qué pataca tan rica. O guiso, falta de potencia. Raquel, tenés mala cara. ¿Qué tal, Raquel? Bien. Vamos a ver, Raquel. Un platado. El platado, un guiso. Non quedei nada satisfeita porque penso que as patatas quedaronme crúas de todo. O sofrito dentro do malo, bueno, podríase salvar bastante ben. E o emplatado espantoso, eso foi o peor. De todas maneiras, xa sabes que o importante é o sabor. Sí, bueno. Así que vámoslo a probar. Ten que ser platos máis grandes para que collamos os dous, ¿verdad, Churra? A salsiña está boa. Intensa está. No, muy pero boa. Queda lle ben. Muy ben. Mira, ao revés do que lle decíamos a Xurxo, aquí sí que tes un sofrito moi sabroso. Entendo. Sí. O que pasa que aquí quedaron un pouco duras as patacas. Sí, quedaron, sí. Tal e como sospeitaba, a pataca está dura. Un poquinho antes dos tres minutos, haber integrado tamén un poquinho o bacalao, te dará xe último toqueciño, non sabes? Para que collese tamén a pataca un pouco a prestancia do que é o bacalao. O non cociñar o bacalao cas patacas non lle quedou ben integrado. Sí, hoxe das semifinales, que creo que os tres pratos están moi ben. Escollede ben, porque daqui sairá o que acabe con barato, vale? Pois pues, imos falar un cachillo logo. Deliberado. Muy ben. Vamos logo a deliberar un pouco. Pois, non, estes non falan por falar, eh? Cando botan así tempo é porque lle buscan así as cosquillas, que tal? Que vos pareceu o que vos dixeron? Ben, para ter tan pouco tempo, a verdade é que o final non quedou así tan mal. Evidentemente, o do calor do forno fixo que quedara máis seco do que eu pensaba e iso tamén foi o que me dixeron eles. Pero bueno, sí, a verdad que a valoración está ben, o que eu máis ou menos pensaba. Xurxo, ti que? Contento coa valoración? Sí, estou bastante contento. Sí. De feito, sí que tiveron razón a hora de que podía poñer a maionesa aparte para acompañar a tosta e que non quedara todo aí. O máis difícil foi ter a pataca a punto. Pensei que iba a ser peor, pero ao final quedou mellor do que pensaba. Raquel? Bueno, Ben, contenta ca valoración. Sí. Sí. Totalmente de acuerdo. O 100%. Tomamos xa unha decisión. Pois é mellor que tomedes unha decisión que non tomedes nada máis, porque levades todo o tempo comendo. Bueno, pois, Churra máis eu decidimos que a persoa que vai pasar hoxe a final de Desafío nos Fogóns é... Mónica. Parabéns, Mónica, parabéns. Parabéns aos tres por facelo tan ben, por facer dubidar tanto ao noso xurado. Bueno, eu estou un pouco triste porque gustaríame que estivera desos tres. Entre os tres facer a súa piña, pero nada máis que pode pasar un Mónica a miña baza para acabar con Jorge. Vale? Pois non puido ser, non gañei. A verdad que ahora viña por todas. A experiencia foi super boa. Televisión, que nunca estuvera na televisión. E, bueno, moita sorte á gañadora e que gañela. A miña compañera Mónica non che dou ánimos porque sei que vai gañar, non necesita. Que moi boa. Eu vou a final a gañar, a por todas e a polos 1000 euros. Moi ben, Mónica, aí te quero ver. E aí vos quero ver a vos na gran final, na que Mónica se enfrontará a Jorge de Viveiro e recuperará para papá o mandil laranxa. Vémonos en nada.